alarmante é que únicamente leva un gol en 6 xornadas, Óscar. Sí, a verdade é que sí, hoxe tivo algunha opción ao final para cando menos non perder o partido, pero as cifras son tremendas. É certo que na segunda metade tivo oportunidades moi claras, sobre todo por parte de Dani Hernández, pero amosouse totalmente incapaz ante a meta de Mandalúñez. Hai que decir que o Somozas tamén se xogaba moitísimo neste partido, situado moi abaixo na clasificación, falábase incluso, bueno, de que o posto de Stili tamén podía perigrar, non? Dependendo do que pasara neste encontro, pero finalmente o Somozas, como fixo xa a temporada pasada en algunha ocasión nas primeiras xornadas, nas que estaba moi presionado, acabou sacando resultados inagardados para gañar encontros tan importantes como este en San Lázaro. Un Compostela que polo seu plantel, pola calidade do seu plantel, está chamado a loitar por xogar a fase de ascenso, pero van pasando as xornadas e o equipo non reacciona. Sí, a temporada pasada nunha carreira de fondo intentou chegar ata as últimas xornadas, pero o déficit de puntos que está comezando a ter, claro, vai non facer moi complicado. É que agora mesmo Compostela ten 4 puntos, os de arriba pois xa van en 13, 12. Claro, e ademais, bueno, complicado que parece que está sendo para o Compostela marcar goles. É certo que isto ás veces é cuestión de rachas, ¿no? De que chegan os goles, aparecen de repente nun partido e comezan a chegar en todos eles seguidos. A lectura positiva que pode facer o Compostela é que ten materia prima para resolver eses problemas, pero ten o que facer, evidentemente. Esta acción foi a que decantou o partido a prol dos Somozas, unha falta que desde esa situación ia aproveitar Antón de Vicente para facer o único tanto do encontro, o 0-1 que chegaba no minuto 37 do primeiro tempo, bo lanzamento de Antón de Vicente, superando a barreira, ese balón que cae e que finalmente se mete na portería santiaguesa. Aí chegaba ese tanto tan celebrado por un Somozas que, bueno, corría o risco tamén de verse aí nesa última praza da clasificación, descolgado, que con estes 3 puntos respira un pouco tamén. Si é un equipo de todos os xeitos o Somozas chamado a estar máis arriba do que estaba na clasificación. Moitas novidades, adestrador novo, posiblemente o verdadeiro Somozas comezarase a ver pois a partir da xornada 10, cando, igual que o Compostela, consiga adaptar a todos os seus xogadores. Bueno, que pasou no segundo tempo? Que é certo que o Compostela puido cando menos empatar o partido en varias ocasións, ¿no? Víamos aí ese remate ao traveseiro de Dani Hernández no minuto 51. O Somozas non desbotou tampouco a posibilidade de intentar chegar, en disparos neste caso desde moi lonxe, como vimos. Bueno, Compostela que insistía, sabemos con tanta acumulación de xogadores, e con esta acción, por exemplo, na que se invalidaba ese gol, bueno, aí hai que confiar no criterio do asistente nunha acción tan, bueno, tan xusta, non? Gol anulado a Miquel Orbegozo, que é o que acaba marcando. Aquí semella que non hai fora de xogo, de feito o asistente non erga a bandeira, pero aquí... A min aí pareceme que está en posición antirregulamentaria. Sí, é posible que estea un chisquiño máis adiantado que o balón, sí. Dame esa sensación. Bueno, eran os últimos minutos xa do partido, a insistencia do conxunto santiagués, aquí o efecto óptico incluso fixo parecer que o balón entrara, non foi así, e o partido ia terminar con ese triunfo pola mínima dos Somozas en San Lázaro.